A auga é un ben escaso, a auga é un ben público que debemos de coidar, polo que debemos de traballar. Nos temos unha proposta que nos parece clave para o futuro de Galiza, como é que se poña en marcha un gran pacto pola auga no noso país que permita a conservación e unha boa calidade das augas, en mellorar tamén cal é a aforro e a eficiencia do uso da auga e unha aposta clara pola innovación. Estamos falando de que o obxectivo deste plan sería que se invertiran nos próximos 3 anos unha media de 100 millóns de euros anuais destinados a mellorar as infraestructuras ou que se faga unha aposta moi potente no ámbito da investigación para anticiparnos a todos os problemas que a seca pode provocar e que, polo tanto, teñamos tamén esa capacidade de anticipación. Outros aspectos deste gran pacto pola auga en Galiza ten que ver con que sexamos capaces de xestionar desde aquí todos os nosos recursos. Queremos que hai que avanzar para reclamar tamén a transferencia, as competencias tanto na bacía do Miño Sil como nas que siguen en mans do Estado.